Señora Díaz, para formular a su pregunta. Gracias, presidenta. Señora consellera, voy a leer un texto que está en castellán y que dice así. En términos evolutivos, el gráfico 4 muestra que el gasto sanitario privado ha presentado una tendencia creciente en la última década, pasando del 2,05% del PIB en el año 2000 al 2,63% en el año 2012. En términos absolutos, el gasto privado presenta niveles históricamente altos en el periodo de crisis económica, hecho que resulta de la desinversión pública. En un contexto de dificultades financieras, la Administración pública opta por una política de transferencia de costes hacia las familias. Este informe, señora consellera, é un informe IDIS, o órgano que coñece, supoño que ven, o órgano dos lobbies dos hospitais privados do conxunto do Estado español. Este mesmo informe anuncia que o gasto privado, privado per cápita en Galicia é de 562 euros frente aos 1.245 do gasto na pública. É dicir, que o gasto que temos privado equivale exactamente ao 45% do que temos no público. Pero eu tamén, señora consellera, que quería leerlle un texto que tamén está en castelán, en este caso é da súa consellería, do plan de contingencia, que di así: sabendo que a presión que imos ter no servicio de urxencias durante o verán vai ser alta, prevese que, maior que a do ano pasado, é importante ter un plan de apertura de unidades no caso de que o número de pacientes con orde de ingreso en urxencias as 15 horas sen cama asignada seña maior de 15. Isto, señora consellera, supoño que o coñece no caso do hospital do plan de contingencia de Santiago de Compostela. A pregunta que nos facemos nos é que sucede no caso de que non señan 15, que señan 13, que señan 12. Que é o que vai pasar? Pero queremos darlle máis datos, señora consellera. Dende que vostedes chegan, pechan no 2010 588 camas, no 2011 670 camas, no 2012 787 camas, no 2013 900 camas, no 2014 1095 camas. E é certo que este ano recortan menos, pero estamos exactamente en 1015 camas, señora consellera. ¿Nos pode explicar por qué sigue vostede atacando a sanidade pública e por qué se permite paralizar a sanidade pública nos meses de verán, señora consellera? ¿E pode darnos, por favor, as razóns polas que vostede se empeña en pechar estas camas e privar de recursos sanitarios a xente que o precisa no noso país? Gracias, señora Díaz. Tenga palabra, consellera de Sanidade, dona Rocío Mosquera. Moitas gracias, señora presidenta. Boa tarde, señoría. Mire, o Servicio Galego de Saúde planifica todos os anos, desde fai moitos anos, non desde o ano 2009, senón desde moitísimo antes do ano 2009. Eu levo toda a miña vida no Sistema Sanitario Público de Galicia e podo lle decir que desde